Nacionalista galego sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego en relación coas bases para a concesión das axudas de apoio á etapa predoctoral nas universidades do Sistema Universitario de Galicia, nos organismos públicos de investigación de Galicia e noutras entidades do Sistema Galego de I+D+I. Para a defensa desta proposición ten a palabra a señora Odil Fernández. Grazas, presidente. Simplemente un matiz, a risco de que se me chame a orde, non? Pero, decir, nós non nos apropiamos de nada. É que as persoas non se lles pode desligar do seu pensamento, e máis cando a súa obra e a súa praxe política estaban absolutamente ligadas, non? Pero, bueno, volvemos á cuestión e agradecendo tamén que se permitise adiar o debate desta iniciativa até o final da sesión, porque hoxe está sendo un día un pouco intenso. Nos traemos esta iniciativa o fío dunha xuntanza que mantivemos, creo que máis grupos tamén o fixeron así, coa Asamblea de Investigadoras de Compostela. Trasladan estas persoas unha serie de queixas, unha serie de precisións a respecto de como se están a xestionar a convocatoria destas axudas predoutorais por parte da Xunta de Galiza, non apenas neste último ano, si con máis incidencias, senón nos últimos anos. O que nos trasladaban estas persoas e que nos recollimos tanto na parte de exposición de motivos como na parte resolutiva son as consecuencias que está a acarrexar as demoras e os sucesivos atrasos na convocatoria destas axudas e que está causando graves prexuizos tamén para as persoas que concorren a elas para poder iniciar co respaldo económico que dan estas bolsas predoutorais pois para iniciar esa carreira investigadora a través da realización dunha tese. O que nos trasladaban e que se recolle na iniciativa é que, por exemplo, no ano 2017, na convocatoria correspondente ao ano 2017, xa se viñan encadeando unha serie de retrasos que se sitúan en 11 meses a respeito da convocatoria do ano 2012, que era a primeira que se facía no marco do programa concreto arredor do que se xestionan actualmente estas axudas. O feito de que se vayan sumando máis meses a estes atrasos, pois derivou, por exemplo, este ano no feito surrealista dunha banda, pero absolutamente irregular da outra, de que os contratos que ti asinas cando eres beneficiaria deste tipo de axudas se chegaron a asinar antes mesmo de que se fixera pública a resolución da convocatoria de maneira oficial e de maneira formal. Eses contratos asínanse o 29 de xullo de 2017 a través dunha chamada telefónica directamente ás persoas beneficiarias, e a publicación oficial formal desa resolución tivo lugar o 9 de agosto, 8 días despois da data límite para a firma dos contratos. Nós temos dúbidas de que iso sexa legal, creemos que é absolutamente irregular e ímolo deixar aí. Esas demoras na publicación e na resolución das convocatorias o que leva tamén por un dos criterios que se fixan nas propias bases e que obriga que as persoas que queiran concorrer a elas teñen que estar matriculadas previamente nos proxectos de doutoramento do sistema universitario galego, leva que haxa xente traballando gratis durante un curso académico, cando sabemos cal é a situación na que se atopan as persoas investigadoras neste país, que ás veces estás cunha man por diante e a outra por detrás se non podes, en moitos casos, pois contar co colchón familiar. E dada a situación social e económica que atravesa este país desde o ano 2007-2008, pois eu creo que en moitos casos nin sequera pode ser así. E claro, ti non podes desmatricularte até que non sabes que non cha dan, porque senón non podes optar a elas. Esas demoras continuadas, xa digo, de case 11 meses no caso da última convocatoria do ano 2017 tamén levou a que moitos estudantes ou moitas persoas que se matricularon ou que concorreron a esta convocatoria de axudas predoutorais estivesen, xa digo, traballando nunhas condicións absolutamente lamentables, pero sobre todo tamén que estivesen condicionadas
os criterios que as rexen, e vou explicarme. Entre outras cuestións, os criterios que se fixan na propia convocatoria para a avaliación dos proxectos e que despois se determine se son ou non beneficiarios desas axudas están restringidos a uns criterios fixados polos fondos sociais europeos e tamén porque se faga parte dos grupos de investigación os que están, de alguna maneira, asignados ou que están promovidos a través destas convocatorias, de maneira que saen perxudicadas ou penalizadas aquelas persoas que non fan parte deses grupos de investigación ou que traballan un obxecto de estudo que non se axusta ou non se adecua a aqueles asuntos indicados como criterios de avaliación dentro da propia convocatoria. Esas restriccións veñen en máis casos, por exemplo, o feito de que ti no momento no que faz a solicitude teñas que determinar cal vai ser o destino no que ti vas facer a estadía que tes obrigado a desenvolver no marco dos anos de duración dese contrato e non podes modificala ao longo nin do proceso de solicitude nin despois de saber se eres ou non, no caso de que non o sexa xa dificilmente, pero naqueles casos onde si sabes que eres beneficiaria desas axudas. Iso, claro, limita moitísimo a capacidade que ti tes para desenvolver esas estadías no estranxeiro, que xa digo son obrigadas polos criterios e os requerimentos que compoñen esta convocatoria. Alén do máis, o que vivimos na última convocatoria é que unha vez que se determinaron cales eran as persoas que iban ser beneficiarias desas axudas, como non están combinadas as convocatorias das predoutorais da Xunta coas FPU do Estado, o que fai é que quedaran sin asinar nas convocatorias de 2013 e 2014 40 contratos que caeron no limbo. Por qué? Porque ao non estar combinadas, cando hai persoas que se dan de baixa porque son beneficiarias dunha FPU do Estado, non se correron as listas, nin se avanzou para que outras persoas que foran excluídas inicialmente puideran concorrer a asinatura deste tipo de contratos. Claro, iso é un prexuízo enorme porque quedan unha parte moi importante dos orzamentos dispoñíveis para este tipo de bolsas pois sen executar. Estas son algunhas dos problemas que a nos traslada a Asamblea de Investigadoras de Compostela e que nos intentamos darlle forma a través da parte resolutiva da nosa iniciativa para que nas futuras convocatorias destas bolsas predoutorais intentemos poñernos do lado das persoas que intentan iniciar unha carreira investigadora neste país. O que nos pedimos é que se estabilicen as convocatorias, que se publiquen as resolucións no primeiro trimestre do ano, de maneira que antes de que inicie o curso académico xa se saiba cales son as persoas que poden asinar eses contratos e cales non, incluindo tamén a posibilidade de que haxa persoas que se dean de baixa porque foron beneficiarias dunha FPU, tamén que se suprima unha discriminación que nós xa temos denunciado desde o BNG porque se daban nas postdoutorais, que é establecer un límite para ter obtido o título de grau ou licenciatura. Nós insistimos que iso vai en contra dos criterios europeos que recollen os dereitos das persoas investigadoras. Nós insistimos que non ten sentido nas postdoutorais, non volve ter sentido nas predoutorais. Nós tamén queremos que se suprima a obligación de ter que estar matriculada nun proxecto de doutoramento do sistema universitario galego, porque non vas estar traballando un ano gratis para a universidade sin saber se vas ser beneficiaria destas bolsas, e sobre todo tamén que se flexibilicen as restriccións a respeito do período de estadía no estranxeiro, de maneira que haxa certa marxe de manobra para poder modificar esa estancia en virtude da disponibilidade dos lugares de destino ou incluso das posibilidades económicas que ti vayas ter. Non é o mesmo que te vayas a Portugal que te vayas a Noruega, e obviamente en virtude da axuda que poidas dispoñer, tamén está ben que eses criterios poidan ter, xa digo, certa marxe de manobra. En último punto, nos tamén pedimos, porque así non lo trasladan, que aquelas persoas que teñen o título de licenciatura, pero que ademais teñen outra titulación, e xa remato, que te habilita para eses estudos de doutoramento, que poidan combinar os promedios desas titulacións, que non única e exclusivamente teñan que acceder a estas convocatorias apenas co promedio, coa nota media correspondente ao título de licenciatura, porque moitas veces xa os sitúan nunha posición de desvantaxe a respeito de outras persoas. Mais nada de momento. Gracias, señor Rodríguez, por o Grupo Parlamentario Socialista. Ten a palabra a señora Buru. Moitas gracias de novo, señor presidente. Ben, nós tamén tivemos unha entrevista
cos representantes da Asamblea de Investigadoras de Compostela, e dende o noso punto de vista eles presentan unhas reclamacións ou unhos elementos a ter en conta que son reais, que eu creo que están impedindo a facilidade, impedindo, dificultando conseguir unha axuda predoctoral, que non fai falla, creo recordar, que son fundamentais porque estas axudas son o comenzo, constituyen o comenzo da carreira investigadora. O impulso á investigación que é absolutamente necesario e que afirma a Xunta que o leva adiante, eu creo que dende logo os datos non o indican, pero ese impulso á investigación comeza aquí. Comeza nestas mozos e mozas que van facer a súa tese doctoral e, polo tanto, comenzar esa carreira investigadora. Tanto os criterios que xa o dixo con moito detalle a señora Rodil, os criterios para acadar unha bolsa son excesivamente, moitos deles non teñen explicación e son excesivamente restrictivos, pero o que xa non ten xustificación de ninguna maneira é que en 6 anos, nos últimos 6 anos, dende que se puxo en marcha o plan I2C, dende ese momento, en 6 anos, se publicaran 5 convocatorias. Isto é adrede, é dicir, así, a base de retrasar as convocatorias, pois desapareceu unha. Hai toda un ano, unha promoción que non tivo nese ano posibilidade de chegar a unha axuda. Eso está feito para non invertir e para non gastar o diñeiro presuntamente comprometido para o I+D universitario, que, por certo, execútase en moi pequena cantidade, a pesar do que a Xunta afirma. A señora Rodil, non vou a repetir todo o que dixo, porque o dixo como digo, con detalle. Eu resumiría que estas convocatorias presentan demoras, erros administrativos, discriminación para os e as solicitantes, criterios inexplicables. Por lo tanto, todo iso fai necesario cambiar as bases desta etapa predoctoral para as axudas da etapa predoctoral, de maneira que sexan máis xustas, máis efectivas e cumpra ca labor de impulso á investigación nas universidades, porque ademais non se poden ter criterios que se visualiza con claridade que se encamiñan a ter menos traballo burocrático na Secretaría de Universidades. Por que? Porque non teñen seguramente o persoal necesario. Entón, hai restriccións como que un solicitante ou unha solicitante non poda firmar a petición nas dúas modalidades, porque, claro, iso leva máis traballo para dividir ou concedelas. Iso é un problema burocrático, simplemente, pero está impedindo que moita xente teña oportunidades, que moitas mozos e mozas teñan oportunidades a empezar a súa etapa de investigación. Unha etapa de investigación que teño que decirlles que sin unha axuda da Administración ou ben da Xunta ou ben da Administración do Estado é imposible nestes momentos e cos criterios que se puxeron en marcha e ca limitación do período para facer esa tese doctoral sin axuda da Administración, que para iso están, por outra parte, pois é imposible levála adiante. Por lo tanto, nós estamos de acordo totalmente con esta iniciativa, porque reflicte o que a Asamblea de Investigadoras nos manifestou nesa reunión. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Burgo. Por o Grupo Parlamentario de Marea, ten a palabra a señora Chao Pérez. Ben, en primeiro lugar, dicir que dende o Grupo Parlamentario de En Marea tamén vamos a apoiar esta proposición non de lei,
Fundamental o noso entender para mellorar a situación das investigadoras e investigadores deste país, fundamental, polo tanto, para mellorar a investigación neste país, para dotar esta profesión da dignidade e os dereitos necesarios, para apostar, en definitiva, polo futuro. Trátase, de feito, dunha proposición non de lei que recolle, como a propia proposición di, e como explicou a señora Rodil, a problemática denunciada pola Asamblea de Investigadores de Compostela, coas que este grupo tamén se reuniu para poder trasladar as súas demandas. Vámola apoiar, dicía, e oxalá sexamos quen de acadar o consenso necesario nunha materia tan sensible como esta. Para En Marea, apostar pola investigación pública supón, entre outras cousas, a necesidade de facer unha aposta importante pola creación e atracción de talento científico nas universidades e organismos galegos. Así, a atracción de xente moza que desexe comezar unha carreira investigadora supón un paso fundamental. En ese senso, as convocatorias públicas de bolsas e axudas predoutorais supoñen un requisito fundamental para que investigadoras e investigadores podan financiar a súa formación e investigación. Lamentablemente, os recurtes na I+D+I tamén se deixaron sentir neste eido, e como ven sendo costume para o goberno do Partido Popular, as convocatorias vanse espallando e convocándose cada ano máis tardíamente, o que a fin de contas permitirá aforrar convocatorias en pequenos prazos temporais. Nada novo, porque o fan aquí, fan no goberno do Estado, tanto coas FPU como coas FPI, e resulta que sei do que lles falo, convocatorias demoradas, retraso nas resolucións, caos, sei do que lles falo porque eu mesma recibí fun concesionaria dunha FPI no 2011 e tiven que esperar a decembro de 2012 para que a resolución saíra. Foi un caso, un dos de maiores retrasos que tuvo no Estado. Así, claro, saltáronse a convocatoria de 2012, que estaban liados resolvendo a do ano previo. Como xa se comentou aquí, entre os requisitos de acceso para a convocatoria da Xunta, hai un especialmente pernicioso. Referímonos a ese que establece a exixencia de que no momento da solicitude o candidato ou a candidata estea matriculado no doutoramento nunha universidade pública. Tendo en conta que o curso 2016-2017 levaba case 9 meses transcorridos e os contratos serían asinados entre xullo e agosto, os estudantes e as estudantes que remataran o mestrado ese ano e comezaran o doutoramento en setembro non ían poder pedilas. Só as puideron pedir os que xa levaban case un ano facendo o doutoramento, sen financiación, claro. Isto igual non lles preocupa aos señores e señoras do Partido Popular. Igual pensan que os investigadores e as investigadoras poden vivir do aire ou poden vivir das súas familias. Pero que estos poden pensar o que sexa, pero dende logo o que non é apostar pola investigación de calidade. O que non é apostar por unha investigación pública potente. O único que fai é consagrar a precariedade das carreiras investigadoras xa moi precarias neste país. Resulta curioso que se estas bolsas están orientadas a manter a carreira investigadora, pidan estar matriculados no momento da convocatoria. Isto non pasa en ninguna convocatoria no resto do Estado, co cal, oxalá aproveiten a súa quenda para explicar a quen se lle ocurriu esta brillante idea. Unha brillante idea que, como digo, o único que fai é consagrar un limbo de precariedade e incerteza pouco congruente cunha verdadeira aposta pola I+D+I. Unha aposta que ten que pasar necesariamente pola estabilidade, a seguridade e a continuidade destas axudas, porque son investigadores e investigadoras, están traballando, non son pobriños e pobriñas estudantes as que dar limosnas. Unha aposta que necesita melloras urxentes nas convocatorias para que eivas como as denunciadas non se repitan. Por iso, oxalá, hoxe teñamos un consenso. Gracias, señora Chao. Por o Grupo Parlamentario Popular, ten a palabra o señor Fernández Prado. Bos días, gracias, presidente de novo. Bo día. A mí gustaría empezar recordando, xa se dixo, pero, é dicir, porque algunhas pudieron ser, pero os outros que leímos tesis antes do 2011, pois non pudimos pedilas, porque este programa, estas axudas, veñe concedendo o goberno desde o ano 2011, solo este ano, con un importantísimo esforzo de máis de este programa, escoite o que lle digo, este programa ven desde o ano 2011 que estamos falando, con máis de 7 millóns de euros este ano, importantísimo esforzo inversor, e compartendo con vostedes por esa importancia que ten efectivamente
pois axudar estos procesos formativos que pois con intentar dar estabilidade aos que comezan esa fase investigadora. O programa desde o 2011 foise adaptando a distintas suxestións e comentarios feitos polas universidades e, ademais, tamén por os distintos programas que os foron financiando, porque estes programas están financiados con fondos europeos, con fondo FSE, e, polo tanto, tamén teñen que irse adaptando a determinados programas. É verdad que foi recibido por os distintos grupos este colectivo, pero tamén por a Secretaría Xeral, que se explicou as características da convocatoria e tomou nota das súas demandas para poder, dentro dese marco de diálogo cas universidades, poder comentalo cas distintas universidades. É certo, non se pode negar, que houbo inconvenientes por o retraso de tramitación de bolsas en estos pasados anos, pero tamén creo que non se pode negar o esforzo feito pola Xunta para avanzar na tramitación, porque moitas veces, creo que na maior parte dos casos, non eran por causas achacables a Xunta estes retrasos, e tampouco creo que, concreto incluso o ano pasado, a velocidade de resolución das axudas, unha resolución das axudas, unha vez que pois foi aberta a convocatoria e fallada. Como decía, tuvo esta reunión e a Xunta adquiriu con elas o compromiso de estar e dar os pasos para axilizar aínda máis a convocatoria en próximas resolucións. Pero, evidentemente, sin esquecer a obriga de cumprir con unha tramitación administrativa complexa que ten connotacións con cargo a fondos europeos e que obliga a unha tramitación administrativa de outras administracións, tamén do Estado. Por iso tamén os retrasos especiais non foi por unha vontade de querer ahorrarse un ano, sino no cambio de programa de financiación europeo do 2007 ao 2013 e por os cambios non se produciu ao Estado, que tiña que ser no 14 o cambio de programa de fondos, non se produxo hasta final do 15, principios do 16. Esta é a razón de que se perdera ese ano e non conspiracións como se queren facer creer para non dar un ano de axudas, porque, como se ve, o compromiso da Xunta é claro con esos 7 millóns de euros para estas axudas predoctorais. En calquer caso, se fala de moitas cousas ou moitas peticións dentro desa tramitacións. Eu creo que, bueno, hai algunhas delas, en algún caso, discutibles. Eu creo que en calquer caso, por exemplo, o tema que falaban da matrícula previa a unha solicitud das propias universidades, se trasladará tamén ás propias universidades esta solicitude. Pedir, por outra parte, eu creo que son temas competitivos. O tema do prazo non é unha discriminación por edad, porque podese presentar calquer persona de calquer edad, o que si se pide que sea nun prazo determinado desde que rematou os estudios de grado. En calquer caso, xa digo, tomouse nota por parte da Consellería destas solicitudes e dentro dese marco de diálogo que ten o sistema universitario galego valoraránse. O que sí que me gustaría para rematar, e volvo a arriesgarme, quero decir que volvo a arriesgarme e me arriesgo a que me volvan a chamar pois optimista ou a persona con exceso de optimismo. Dixo que se me chamou, non que o fora, tamén o sou, pero arriesgome de novo, porque unha vez eu creo que falada que as universidades podrán incorporarse algunha destas solicitudes as que consideren o sistema universitario galego, pero que sí creo que teño, bueno, un pouco optimismo de que unha vez anticipado o expediente de trámite, que este ano, a diferencia do anterior, arrancamos cos orzamentos da comunidade en prazo e con tempo normal, porque non estamos no primeiro ano de legislatura, non nos vamos ao ano seguinte, e ademais, ca única incerteza dos orzamentos estatais e tal, eu teño a confianza, e así o digo, e volvo a arriesgarme, de que nos próximas edicións, en concreto na do ano que ven, esta anticipación da tramitación de expediente que xa se empezou permita ter esta convocatoria a principios de ano como pide a proposición non de lei. Mais nada e moitas gracias. Gracias, señor Fernández Prado. Réplica para el señor Rodríguez Fernández. Digo, pero no.
No, a min recorda, que non lembro se era unha canción ou un monólogo, iba a buscalo agora, pero non, xa non me daba tempo, non, aquel But Maybe, non? Que sí, pero era estamos de acordo, podemos estar de acordo, podese debater, vai dialogarse, vai negociarse, pero imos votar en contra, non presupoño pola intervención do señor Fernández Prado. Non, eu agradecer antes de máis o apoio do Partido Socialista e máis de En Marea. Eu simplemente unha cuestión, vostede despois emendouse un pouco na súa reflexión sobre a orixe deste tipo de axudas a carreira investigadora, as predoutorais. Eu hai días neste Parlamento que teño a impresión que até que non chegou o señor Feijóo ás nosas vidas vivíamos na caverna e andábamos en taparrabos, non? A pesar de que o Partido Popular gobernou desde o ano en que eu nacín até o ano 2005 ininterrompidamente neste país. Eu non coñecín prácticamente outra cousa que o señor Fraga na miña vida, non? Nos o que traemos aquí quixemos foi canalizar as demandas da Asamblea de Investigadoras de Compostela, porque se ben é certo que tiveron esa reunión con representantes da Consellería, a pesar de que eles remitiron unha carta ao Conselleiro 2 de outubro de 2017, o Conselleiro xa sabemos que non recibe a ninguén prácticamente, xa é un logro, ou polo menos desde o BNG así lle lo trasladamos a estas persoas investigadoras, é un logro que se senten a falar con elas e con eles. Eles non sentían que as súas demandas foran debidamente recibidas ou acollidas ou non vían demasiado propósito de emenda por parte do goberno galego para mudar esta situación. Sobre o pasado nós non podemos actuar, pero sí que en base á situación da que partimos nos podemos sentar as bases para que iso non volva a acontecer. Podemos adquirir compromisos dentro desta Cámara, que é un poder en sí mesmo, que representa o poder legislativo deste país, para que a Xunta de Galiza teña a obriga, polo menos, ou teña que escoitar unha demanda conxunta das forzas que integran este Parlamento para que adquira o compromiso de publicar esas convocatorias pois dentro dun prazo que sexa lóxico para que ao inicio do curso académico poidan contar con esas axudas. Dicía a señora Chao que ela conseguira unha FPI a pesar de ter que esperar por ela. Eu hasta me alegro, non? Miña irmá estivo 8 anos vivindo a conta de meus pais para poder ser o que hoxe é unha doutora, non? Nin un só euro público como tantas, se fora só o caso de miña irmá, pero é tantas e tantas persoas que non sei nin como son capaces de manter esa vontade de traballar nunha tese doutoral sen ningún tipo de axuda polas dificultades que carrexa cada vez máis, ademais, combinar esas investigacións, eses estudos de doutoramento con calquera outro tipo de traballo para poder subsistir. A precariedade que hai no colectivo de investigadoras e investigadores neste país é absolutamente terrível, cando debera ser unha das principais apostas, porque é apostar e investir en coñecemento, en produción, en creación, en moitos ámbitos, non só, por iso nós tamén cuestionábamos os criterios que impoñen os fondos europeos, non só duns determinados ámbitos académicos, senón de moitos outros. As ciencias sociais e as humanidades son sempre as grandes prexudicadas porque non se incorporan eses criterios mercantilistas e remato e economicistas que son os que priman moitas veces as institucións económicas internacionais, entre elas, por suposto, a Unión Europea, que esa é a raíz e a súa natureza. Lamentámolo. Eu tamén, como hoxe fomos así todas moi optimistas, agardo que, aínda que non saia aprobada esta iniciativa, poidan escoitarnos na Xunta de Galiza e que, polo menos, aceleren e flexibilicen as condicións, os criterios e as restriccións que impoñen, porque están facendo moi difícil, e xa o é moito per se, iniciar unha carreira de investigación neste país. Mais nada. Gracias, señor Rodil. Rematado o debate das proposicións, procedemos á súa votación e, en primer lugar,